Boas tardes a todos e a todas. En primer lugar, pois, agradecer a Cruelgar e a Dinamo Técnica por considerarme merecedor deste recoñecemento a miña trayectoria profesional. En segundo lugar, orgulloso de poder compartir este galardón con 5 persoas tan relevantes nos seus ámbitos profesionais. Comecei a traballar no mundo da enerxía prácticamente de casualidade. Un 1 de xuño de 1987 na empresa pública Gestenga, con un contrato en prácticas dun ano, e xa van 38. Son o que no mundo do fútbol se coñece como One Club Man. En Gestenga atopei excelentes profesionales que me axudaron na miña formación, especializándome en xestión enerxética nos sectores industrial e terciario. Naqueles anos, os procesos productivos da industria galega tiñan consumos específicos moi altos. Apenas se realizaba xestión enerxética e a marxen de mellora era moi grande. Porén, uns precios da enerxía relativamente baratos non estimulaban as melloras en eficiencia enerxética. Galicia non tiña rede de gas natural, polo que os procesos térmicos dependían casi exclusivamente dos produtos derivados do petróleo, coa excepción da industria do aluminio e das ferroviacións, o que obrigaba a que moitos procesos industriais tiveran que localizarse noutras rexións ou comunidades autónomas. Esta situación empezou a mudar a partir do ano 1992, cando se crea Gas Galicia e se construen as primeiras redes de distribución con islas de propano construídas cos estándares de gas. Posteriormente, en 1998, chega o gas a Galicia a través dunha extensión do gasoducto do Magreb con Europa e entrada a través de Tui. En 2007 xa definitivamente pusose en marcha a planta regasificadora de Mugardos. En 1996, a dirección de Gestenga designoume para proxectar e dirixir a construción e posta en marcha de Ayarluz, a primeira central de biomasa que se puso en marcha en Galicia, quizás unha das primeiras de España. Un ciclo Rankín de 2.500 kilovatios, alimentado con biomasa e con equipos construídos íntegramente en Galicia. A caldeira foi fabricada por Factorías Vulcano de Vigo e a turbina era unha Mitsubishi Bazán fabricada pola fábrica de turbinas da antigua empresa nacional Bazán. Este proxecto foi clave na miña carreira profesional pola responsabilidade e os riscos que eso implicaba, non? Porque estábamos falando de facer combustión con un combustible que non chegaba a 2.000 kilocalorías kilo. Estamos falando de prácticamente corteza de piñeiro e con este combustible tiñamos que xerar 11 toneladas hora de vapor e 40 bar de presión e 400 grados. No ano 2000 integro-me no INEGA como director técnico e baixo a dirección do primer director, de Juan Camaño, participei na elaboración do libro blanco de enerxía de Galicia, que está aí e se pode ler e hai capítulos que son perfectamente válidos para hoxe en día. Participei en moitos estudios sectoriais en aforro e eficiencia enerxética en diversos sectores productivos da economía galega, como o sector conserveiro, o sector madereiro, o sector da pesca. Traballei 16 anos en planificación enerxética, sobre todo na elaboración dos documentos de grandes redes de transporte de electricidade e gas, tamén en estrategias de impulso a biomasa, en proxectos europeos, destacando o proxecto Energimare, coa localización e autorización da zona experimental de enerxías mariñas de Punta Langosteira, directrices enerxéticas de Galicia. En definitiva, considérome, desde o punto de vista profesional, unha fortuna, porque traballei en moitos ámbitos do sector enerxético galego, especialmente en xestión da demanda, en planificación de infraestructuras e en transición enerxética. O cal me permiteu comprobar de primeira man os profundos cambios para mellor que experimentou o sector nestes últimos anos. Solamente por dar dous datos, a intensidade enerxética desde o ano 97 mellorou en máis de un 60%, e o ratio de emisións de CO2 por megavatio hora xerado diminuiu nun 44%. Estamos dicindo que para producir unha unidade de riqueza consúmese hoxe un 60% menos de enerxía
que fai 30 anos. E, por suposto, emitindo moitas menos emisión á atmosfera. Actualmente, traballo no Departamento de Coordinación de Eficiencia Enerxética, baixo a dirección de Pablo, e volvo novamente a meus orígenes de xestor enerxético, onde se fomenta e se asesora ao sector público en eficiencia enerxética, sobre todo para minimizar custos e para abordar a eficiencia enerxética dunha forma máis eficaz e tamén loitando contra o cambio climático. Estamos poñendo en marcha unha nova experiencia que é poñer en valor os CAEs que se xoran no sector, nas rehabilitacións do sector público autonómico. Xa me hubiese gustado a min, fai 35 anos, cando empecé a traballar, dispoñer dunha ferramenta tan eficaz como os CAEs para poderlle dicir a aqueles industriais galegos que a verdade facían moi poucos esforzos en eficiencia enerxética, dicirlle o aforro enerxético é bo porque non solamente vai a ter beneficios por reducir a factura enerxética, senón que incluso vai a poder monetizar os aforros acumulados durante un ano. Remato, pero non quixera olvidarme dos meus compañeiros, tanto de Festenga como do INEGA, como da Dirección Xeral de Planificación Enerxética, porque sen a súa axuda e a súa colaboración este recoñecemento sería imposible. E tamén da miña familia. E gracias a todos por compartir comigo un día tamén.